un conto, María, destes que nos gustan a nós, que están moi ben ilustrados Pois e cunha historia. eu creo que xa temos presentado máis sobre estes protagonistas. O libro, neste caso, titúlase O Zapateiro e a Pompa de Xabón, de María José Gulín Rodríguez, e con ilustracións de Antía Barba. Digo máis porque o protagonista Xermán, xa sai, xa había outro, O Zapateiro no Bosque, O Zapateiro Raposo, son o mesmo Sí, protagonista, porque algo me sona de Xermán vive Zapateiro co seu avó, Raposo. que é, o seu avó é o El Zapateiro. Zapateiro. Sí que Pois algo me neste sona. caso son as festas en Aloia, no pobo, e chegan a familia que ten Xermán e o seu avó, a familia que teñen en Inglaterra, por iso mirabas ti que vías Sí, que vías aquí nas Londres, guardas que poñía Londres, Londres, casa pois de Noa e bueno, pois Antón, me eso é decía eu. porque Si veñen estamos en Aloia, como sai aquí Londres? Pois é por iso, porque chega a familia que teñen en Inglaterra para pasar as vacacións, e, bueno, el pasou moi ben cos seus amigos, e un día destos, uns días van ao río a saltar, outros días van por aí, pero, bueno, mercan uns, non sei como se chaman os aparatiños estos para De facer as facer pompas pompas de de xabón, xabón. non? E mercan unha, pero Xermán, nunha destas veces, hincha tanto, tanto, tanto a pomba, que ao final acaba dentro dela. E sai voando. Entón, claro, aí está, sai voando. Por iso aparecen moitos sitios por aquí, cando mirábamos nas gardas, Sí, aparecen. Parecían as pompas. Me sonaba, ou extrañábache tamén oír falar de Samba, pois Samba é un neno de Kenia, por exemplo. Bueno, Bueno, Xermán vamos, vai por aí, que vai vamos por aí de viaxando paseo. nunha pomba. Ademais, Unha pompa. digo nunha pomba, ademais, é unha pomba, sería unha paloma. Mira, é de Edicións Volanda, que sempre coida moito as súas publicacións, coida moito as súas publicacións e, sobre todo, tamén ten bastante libro infantil. Bueno, pois vamos a recomendar, sempre digo mesmo, María, para que idade, pero xa temos que saber ler un pouquiño. No, porque podes selle ler. Bueno, sí, pero si yo quero eu para un Quero son... dicir, que ti dis, para que idade? Pois vale para rapaces que aínda non saiban ler, rapaces Pero que de 5 anos que aínda non saiban ler, poden ler perfectamente, a historia está na moi ben. casa, pois a saber, e tamén para os que saben ler e para nós. Nos, María e eu, sempre recomendamos os contos, porque nos gustan moito, non só polas historias, e ademais que sempre levan unha mensaxe, sino tamén para as ilustracións, que como poden ver, son moi, moi fermosas. Un conto moi divertido para todas as idades. O Zapateiro e a Pompa de Xabón.